sin duda fuimos las grandes protagonistas de o sector primario, tanto do rural como do mar, fueron as mulleres as que o mantiveron, eso sí. Non dirixían, non tiñan nome, non tiñan rostro e non tiñan recoñecemento. E con eso estamos rematando. Estamos ante, bueno, pues, un acto en el cual las mujeres que tanto han dado en este sector, en el sector del mar, pues realmente son las protagonistas. Hai que ver as mulleres cando se xuntan, cando nos xuntamos, as sinerxias, como converxen, como florecen, que... e despois darvos as grazas a todas as traballadoras, porque, claro, a vosa vida é como a de moitas mulleres, é moi salgada, é a sal do suor, a sal das vaguas, a sal da auga, pero hoxe é un día doce. Estas mulleres que están aquí son as grandes mulleres do mar de Galicia e eu vos quero dar as gracias. Eu me sinto inmensamente orgullosa de todas vos, de verdad, emocioname moito. Loitamos por a mellora das condicións da nosa xente do mar e, por suposto, loitamos por a visibilidade da muller e a empregabilidade, é fundamental. Dende a Deputación de Pontevedra, o único que facemos é apoiar grandes ideas. Só as ideas cambian o mundo. E vos, coas vosas ideas, estades cambiando o mundo para a metade do mundo que somos nós, as mulleres. E eu, de verdad, non teño palabras.